E hoxe falamos de Alma Lactancia Materna, que acaba de renovar a directiva hai escasas semanas e comeza 2026 con, imaginamos, pues, bríos renovados e unha línea tamén imaginamos de continuidade nas actividades, pero imos coñecelo da man dunha das integrantes da directiva e vocal e é Fátima Anllo, con ela conversamos. Que tal? Moi bons días. Bos días, Fran, moi ben, moitas gracias. Antes que nada, gracias por atender a nosa chamada, como sempre. Bueno, Fátima xa era secretaria na directiva anterior, se non, pois me lembro mal, continuando un poquinho, digo, na línea que viñades marcando nos últimos anos, non? Sí, efectivamente, era secretaria até que foi este ano pasado a decisión de facer unha renovación da xunta directiva. Bueno, xa tocaba, por suposto, por estatutos, pero ademais pues levábamos xa varios meses a par da organización do Congreso de Lactancia que se celebrou aquí en Coruña, falando desta necesidade, ¿no? E, bueno, pues houve un lote de mulleres usuarias da nosa asociación e socias que, bueno, que se animaron a axudarnos na transición deste relevo. Ou seja, que o relevo con bríos, como decía eu, porque non sempre é fácil renovar as directivas. Hai moitos cambios? Sí, hai cambios, pero dende a suavidade, podemos decir, ¿no? Hai cambios, claro que sí, sobre todo para as persoas que ao mellor nos coñeceran dende hai un lote de anos e que, claro, como son o que nós le chamamos o relevo, que nos encanta esa palabra, pois efectivamente son familias, o sea, por suposto son maiormente mulleres, ¿no? Nais, pero tamén temos parellas, un lote delas e son familias de crianzas de idades pequenas, ¿no? E entonces haberá moita xente que nos coñecen hai anos, como te comentaba, que pode ser que pues, nos teñan máis de referencia a nos por todos esos anos, ¿no? Atrás. A min dame que neste caso tratándose de, bueno, pues a filosofía un poquinho de Alma, que é como unha pequena familia ou gran familia, me parece, se non estou acertado me corrixes, pero me parece que por aí van os tiros. Imagino que haberá como unha línea de continuidade, non? Sí, eso por suposto. Es decir, que esa necesidade que te comentaba antes de renovación era sobre todo pues co obxectivo de conseguir un relevo xeracional, ¿no? Ao fin e ao cabo, sobre todo Eva, que foi a presidenta de Alma dende a súa formación, dende a formación da asociación. Pues tanto Eva como eu somos nais de chicos que xa dous deles son maiores de idade, ¿no? E entonces as experiencias, aínda que seguimos compartindo moito, pues tamén son algo diferentes, ¿no? E ao fin e ao cabo, pues eso, nos gustaba que houbera representación de mulleres que teñen crianzas en idades similares, pues, máis contemporáneas, ¿no? Por decirlo de algún xeito. E credes que eso varía as necesidades? É dicir, as nais de hoxe varían moito dos que erades nais hai eso unha ou dúas décadas? No, no fondo no, as necesidades principais non cambian tanto. Sí que é certo que se vai vendo, isto vai sonar como super viejuno, pero sí que se vai vendo maior apoio, se cabe, por parte das parellas, de quen ten parella, claro. Aí están máis a par, ¿no? Dentro de que son diferentes necesidades, non cabe ninguna dúbida, ¿no? Pero sí que hai maior interés de comprender e de estar dando o soporte e o apoio que necesita a nai neste período inicial da crianza, ¿no? Eso, aí sí que notamos unha pequena diferencia. Eso sería un avance, sería o mellor, quizáis, da experiencia que teño de falar con vos ao longo dos últimos anos, o mellor eso tamén ben é froito do traballo que se fixo, porque esa era unha das eivas que había ao principio, dicir, esa falta de apoio, ese atoparse só a da nai que se atopa con unha serie de problemas que parece son só delas e non ni da parella ni da contorna familiar, non? Eso está cambiando. Sí, está cambiando, quero dicir, a sensación de soidade todavía existe.
porque é inmensa esa sensación, como unha mezcla de vacío e a sensación é de estar moi abrumada, ¿no? Pero hai máis soporte. O sea, as mulleres siguen necesitando falar moito unhas con outras para ver que existe, que poñer esa situación e esa sensación en común, ¿no? Pero sí que hai moito máis. Vemos que os pais quizáis quedan máis nas reunións e aportan, bueno, sí que notamos. E iso se traduce tamén ese cambio nos pais. Pode vir de que a nivel xeral, a nivel social, tamén hai máis concienciación, evidentemente, froito do traballo de entidades como Alma, ¿no? Que vindes traballando nos últimos anos nesa labora de divulgar, de sair nos medios como neste, e de falar de todos estes temas. A sociedade tamén vai mellorando, é dicir, se van prestando máis atención ás necesidades da maternidade, ou aínda queda moito que remar? Bueno, queda moito por remar. Sí, queda moito. Aí estamos facendo pico e pala e moi contentas de este relevo, como lle chamamos, pero queda moito traballo. Cada ano pues, máis ilusión por seguir, pero tamén co obxectivo de facer chegar á poboación pues esta necesidade de apoio na crianza, ¿no? Fátima, despois de os cambios, as actividades, decías, continuidade, como tendes a axenda en este 2026 que acaba de comenzar? Hai novas perspectivas, hai continuidade evidentemente nas actividades, pero tamén hai novos proxectos que se van engadir? Como queda ese calendario de actos? Vale, pois mira, temos ideas a mogollón, sempre as tivemos, coa xunta directiva anterior tiñamos sempre planificado casi prácticamente todo o ano, ¿no? Pero é verdade que sí que coa ilusión do novo grupo, que agora mesmo, pues antes estaba calculando, estamos 19 persoas, lóxicamente a xunta directiva máis pequeniña para que sexa funcional, pero hai 19 persoas voluntarias actualmente que pues, vamos repartindo aí o traballo en diferentes temáticas, ¿no? Pero hai un montón de ideas para as actividades que seguimos na continuidade, como comentabas ti, ¿no? De feito, xa empezamos o mes de xaneiro, xa tivemos o pasado sábado a primeira actividade especial, que foi unha charla que a verdad que nos emocionou moitísimo, unha charla sobre posparto a cargo de Eva González Souto, a nosa compañeira que foi presidenta de Alma durante tantísimos anos, que ademais de ser asesora de lactancia actualmente pues, é IBCLC e continúa sendo voluntaria na asociación, e este tema foi un temazo para nós porque levábamos anos facendo esta actividade a que acudían moi pouquiñas persoas, moi pouquiñas mulleres. Era como que o autocuidado quedaba un pouquiño de lado nesta parte, neste período, e sin embargo reventamos en canto a inscripcións. E ademais foi especialmente bonito non só pola participación que houve no número de asistentes, sino polo que se abriron as mulleres a falar do posparto con total honestidade. E ademais porque houve, pues creo que houve 5 parellas. Entonces, e unha avó. O sea que, e unha aboa. Non, 2 aboas, ahora que penso. Pois estuvo genial. E despois, mira, para o mes de febreiro xa temos organizada a actividade que se vai a desenvolver que será no Concello de Culleredo, que vai ser sobre o desenvolvemento nas crianzas a cargo de unha compañeira voluntaria que se chama Macarena Sánchez, que é terapeuta ocupacional. E no mes de marzo, pues, como sempre solemos facer ao longo do ano en 3 ocasións, será a actividade de introducción á alimentación complementaria a cargo de Emma Enríquez, que é nutricionista e farmacéutica. E no mes de abril é o mes no que se celebra o Día do Libro, probablemente fagamos a actividade de lectura a cargo de Karina Pichel, que é enfermeira e bióloga e docente, é responsable de la Casa Curiosa.
E tamén no mes de maio, pouco despois de que se celebre o Día da Danza, celebraremos tamén unha actividade de danza con bebés a cargo de Ana Serantes, que é bailarina profesional e voluntaria tamén de Alma. E hasta aí podo ler, porque temos moito na cabeza, pero así o que temos máis organizado son estes primeiros 5 meses. Bueno, Me pues, preguntabas por proxectos, sí, sí. e temos varios, pero que máis próximo está a dar comezo é o de Grupo de Comadres, que vai ser unha actividade que se realizará mensual, unha reunión de nais a cargo de unha das novas voluntarias que se chama Marta Zarela, para dar un pouco pé a isto que te falaba ao principio da actividade da que se fixo cargo Eva do posparto. As actividades aquí en Culleredo, imagino con a mesma entonces, rutina que ata o de agora, non? É dicir, en canto a esas xuntanzas que tendes habituais, se vai a dar continuidade a esas actividades tamén? Sí, exactamente igual. De feito, tivemos que foi, bueno, pois o primeiro e o terceiro venres de mes polas mañás na sala Celia e Esperanza Brañas Fernández, aquí no Concello de Culleredo, e polas mañás, como te decía, ás 10:30. E no Concello da Coruña, no Centro Cívico de Los Rosales, o primeiro e o terceiro luns de mes polas tardes. E a charla para embarazadas, que temos unha vez o mes tamén. E estamos a falar con Fátima Anllo, que como saben vostedes, agora vocal, antes era secretaria da renovada directiva de Alma Lactancia Materna, nova directiva, renovadas ilusións, as mesmas ou máis que antes, evidentemente, non hai menos, nin moito menos, pero, lógicamente, estamos a falar un poquinho tamén da parte social. Como vai a parte social? Evidentemente, entendo que con esa renovación na directiva hai Xabia Nova, que decías, a nivel social contentas coa participación? Sí, moito. A verdade é que, de feito, a veces, incluso moi ao noso pesar, temos que impedir que acuda máis xente a reunións, porque, claro, isto é un tempo, como xa sabedes, de voluntariado, que miramos de conciliar coas nosas vidas persoais e os nosos traballos remunerados, ¿no? E é tempo limitado. E, polo tanto, pues, a veces, claro, a demanda é alta, que para nós é maravilloso e nos gustaría non ter que decirlle a unha nai agarda a ver se alguén se dá de baixa, podes vir, pero se non os tempos se nos escapas, se nos vai das más, non? Iba a decir, entón, non vai máis falta facer un chamamento a que a xente se asocie, non? Bueno, xa sabes que nos encantadísimas de que a xente se asocie, porque é un apoio económico e sobre todo moral, ¿no? para nós, pero todo o que facemos é aberto ao público xeral e de balde, ¿no? Agora, pues, todas esas aportacións para nós pues, é unha mostra máis de confianza, ¿no? Na nosa asociación e nos proxectos que facemos polo ben da crianza, por suposto, do apoio á lactancia materna, ¿no? Que é o fin principal da asociación. E xa que falas do tema, os problemas de hoxe na hora das nais que exercen a lactancia materna, que optan, non? Que escollen libremente esa opción, seguen sendo os mesmos que hai uns anos cando se fundou a asociación ou hai novas cuestións? Bueno, son parecidos, pero é verdade que a medida que pasan os anos as nais teñen máis coñecemento, máis recursos, coñecen máis recursos e polo tanto teñen máis ferramentas, non? Pero sí que son parecidos porque seguimos, como te decía antes, pico e pala con moitos temas e un deles é pues, desmontar mitos, presionar para que as profesionais sanitarias e os profesionais sanitarios se formen e non teñan prexuicios ao respecto da lactancia, para que a nai se sinta sostida en todos os ámbitos, ¿no? Para tomar as decisións que considere óptimas para a crianza e este período de alimentación, ¿no? Entonces, bueno, pues hai cousiñas que pois eso, hai moito descoñecemento en mastitis, que é un tema que sempre recordo que Eva con moito foco, no?
que son temas que se repiten. Pois agradecemos moito a Fátima como vocal da nova directiva de Alma Lactancia Materna que hoxe estivera aquí en Radio Culleredo para difundir as actividades e os proxectos da nova directiva e as actividades da asociación. Como sempre, para lograr información de Alma, as vías habituais, ¿no?, de contacto. Sí, a nosa dirección de correo electrónico almalactancia@gmail.com e temos página web que a veces nos está dando un poquinho a lata, estamos tamén en transición con ela e a través de Instagram tamén damos resposta para poder orientar as persoas interesadas. Fátima, moito éxito cos proxectos. Un saúdo. Moitísimas gracias.